Saúde e océano, chaome Xurxo Souto. Cantaban as garotas da Ribeira. Nesta terra de mulleres que carjan coas bestas e sementan berberechos na ribeira e patacas na leira. Unha realidade fecunda da que nada saben ni no Congreso ni no Senado do Reino de España. E non hai dereito. Por iso o meu voto vai ser para o BNG. Porque sen matices, sen debates, sen maiores consideracións, sitúan no centro do seu discurso as mulleres deste país, a forza transformadora das mulleres de Galiza.